Xa rapariga. Estabas gravando xa? É que non sei se non terás algo que contarnos, Ana. É que metín a pata. Sabedes que a xente mete a pata ás veces? Eu metina así. Ai, Así. Outra xente meténdose ca xente, criticando cada cual, eu non. por exemplo, eu, sabes? Eu fui a rolos polo jardín. Patinaje. Non chegaba con que eu estudara recén operado, que por certo xa estou bastante ben, que ele dixo, no, sujátame o cubato, sujátame la cumbia, dixo. Pero bueno, para eso que se poida, actuar sentada, Para eso que se pode nada. Todo. Vas a facer o 200%. Sí, pero tú sentada, todo pero sentada. Home, evidentemente, o resto do corpo vai ao 200. Moi cómoda. Como dixo? E co pé congelado. Que eu teño os dedos fríos. Teño frío nos dedos. Sabe alguén de algún truco para ter os os dedos quentes? Así. É que... Unha bolsa de auga canta, niña. Pero, entonces, mira, entre que me pesas collolas e de encima e meto a bolsa de agua quente. Vale, eu non sei como está o plano, que non o vexo, está deste ben. Sí, perfecta. Así? Oiga!